Contrastes para os equipos barbanzáns na terceira federación galega. O Boiro sacou petróleo da súa visita á illa de Arousa cunha vitoria contundente ante o Céltiga, mentres que o Club de Fútbol de Noia viu como o triunfo se lles escapaba entre os dedos nos últimos 5 minutos. Na illa, o Boiro asinou un partido de libro no campo Salvador Otero. Os boirenses abriron o contador cedo cun gol de Landeira, tras un erro na saída do Céltiga. A partir de aí, os locais intentárono, pero sen acerto e sempre chocando coas mans salvadoras de Rei. Na segunda parte, Josi ampliou a vantaxe e xa no tempo engadido, Enjamio pechou o marcador cun 0-3 que reflicte a efectividade e o carácter competitivo dos de Boiro. Pola contra, o Club de Fútbol de Noia viviu unha desas tardes que deixan pegada. O equipo dirixido por Alberto Mariano dominou, tivo control e mesmo foi por diante no marcador durante case todo o partido. Goles de Francisco Allo e Javier Muiño puxeron o 2-1 no electrónico, pero en 5 minutos todo se esfumou. O Arteixo remontou cun gol nun córner no 83 e outro nunha contra no 88, deixando aos noieses sen premio. A próxima semana o Boiro buscará manter a súa boa dinámica, mentres que o Noia tentará resarcirse e seguir loitando por facer unha gran tempada.